Desde el nacimiento de un pollito hasta plantar una hortaliza, pasando por dar de comer a los animales. Toda una experiencia la que vivieron esta mañana estos alumnos del Colegio de Educación Especial de O Pino, en las instalaciones de la agroescola que la Fundación Coren posee en Razamonde, en Cenlle. Queremos es hacer llegar a la infancia, a la juventud, bueno, pues, el mundo rural, es decir, que aprendan todas las fases de producción, el mundo agrario, la agricultura, la ganadería, y que, bueno, en el futuro se motiven a ser emprendedores en el mundo rural. Uno de los momentos más importantes de la mañana fue cuando plantaron los olivos. Preguntaban mucho el cómo podía salir, pues, lo que es del aceite de un árbol así tan pequeñito, pero nada, explicamos que es un árbol que necesita muchos cuidados, necesita un periodo de maduración de 4 años y bueno, también les sorprendió bastante el tamaño de las aceitunas. Los alumnos se mostraban muy contentos de todo lo que habían hecho durante la mañana. Plantamos uns olivos, como espero eu que sexa bastante alto o meu. Como esperan todos dos olivos, que saian pronto, que medren o normal. Estuvemos botando un pouco dos olivos, puxémolos, fixemos un experimento para levar para o colegio, despois puxemos cebolas e pimientos. Experiencia moi importante porque os nosos nenos, as experiencias importantes que teñen son as que temos no centro, porque moitos deles non teñen vida fora do centro. Entón aquí aprenderon pois un pouco o cuidado dos animais, viron de cerca como é os pollitos, como naceron, as incubadoras. La experiencia es valorada de forma muy positiva, como un acercamiento de los más jóvenes a las tareas agrícolas. Creo que é unha experiencia estupenda. Este ano abrimos un novo programa a que os nenos coñezan o rural. É un lugar, ademais, aquí en Cenlle, tan cerquiña, tan perto de Ourense. Esperemos que os nosos pequenos teñan esa mirada de que o rural tamén é o futuro para as súas vidas. Sin duda, la clase de esta mañana ha sido de lo más productiva.